Bos días. Damos comenzo a esta sesión ordinaria de final de ano e abrimos a orden do día coa aprobación da ata da sesión anterior do 25 de novembro. Algúnha alegación á acta? Eu simplemente quería pedir disculpas por parte de Victoria por falta motivos laborais non pode asistir ao pleno. Si, xa o comunicou. Gracias. Algúnha cuestión á acta? Votamos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O segundo punto da orde do día é o recoñecemento da compatibilidade do oficial de primeira do grupo de emerxencias supramunicipal. Foi a comisión informativa? Sí, someteuse a comisión informativa de persoal de réxime interno en data de 23 de 12. Non sei, concelleiro... Podemos, se queres, ler os 4 acordos e votalo para que se... Vale. Pois vistos os informes, bos día a todos. Primeiro, vistos os informes de Recursos Humanos e Secretaría do 8 e 26 de novembro deste ano 2024, propónse os seguintes acordos. Primeiro, autorizar a compatibilidade de Carlos Costa Rodríguez, funcionario interino oficial de primeira do Grupo de Emerxencia Supramunicipal deste Concello para o desempeño dunha actividade en empresa privada polos motivos anteriormente expostos e que se teñen aquí por reproducidos a todos os efectos, reducíndose a percepción do seu complemento específico ao 30% do seu importe extraordinario. O segundo, en ningún caso, a autorización supoñerá a modificación da xornada de traballo nin horario do interesado e quedarán automáticamente sen efecto en caso de cambio de posto no sector público. Terceiro, o desempeño do segundo posto de traballo non poderá menoscabar en ningún caso o deber de residencia e asistencia ao lugar de traballo, nin supoñendo atraso, neglixencia ou descoido no seu desempeño. As correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme a legislación aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou recoñecemento da compatibilidade se na resolución correspondente cualificase a falta grave ou moi grave. E cuarto, notificar o acordo que se adopte o interesado e o Departamento de Recursos Humanos. Pois nada, levámoslo xa a votación. Gracias, Leo. Algúnha intervención? Non hai. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O terceiro punto da orde do día é o expediente de indemnización de gastos da defensa xurídica da alcaldesa por xuízo de dereito á honra. Pasou por comisión informativa? Sí, ditaminouse por comisión de persoal de réxime interno en data de 23 de 12. Lle vou a dar a palabra ao secretario neste caso para que explique o expediente, porque é un expediente un tanto diferente que nunca chegou a pleno. Se trata de una demanda de derecho al honor contra la alcaldesa, en la cual resultó absuelta, por lo que procede una indemnización por gastos de abogados, de honores de abogado ya abonados, que corresponden a un importe ya fijado en el procedimiento judicial de costas procesales. ¿Alguna intervención? Sí. Simplemente decir que esa situación é algo que lle pode pasar a calquera cargo público, independentemente de que o denunciante teña un carácter máis ou menos difícil, o político ten que estar á altura do seu cargo e, polo tanto, debería saber mediar ante calquera situación como esta para evitar chegar a este tipo de conflictos. Gracias. Gracias, Gustavo. Sí, bo día a todas e todos. Ben, o informe do secretario establece claramente que a alcaldesa ten dereito a esa indemnización en tanto esa denuncia foi feita a súa persoa en calidade de alcaldesa e, por tanto, así se determina o informe. Eu que lle quero recordar, aproveitando esta situación, é que vostede é a alcaldesa de todas e todos os veciños de Mos e que intente, na medida do posible, porque non sempre o consegue, ser a alcaldesa de todas e todos e non dos poucos. Bueno, pois a mí me corresponde decirvos algo deste asunto, tanto o voceiro do PSOE como do BNG. Non me gustaría que lles ocurrira a vostedes nunca algo así. Somos rivais políticos, pero nin ao meu máis rival político lle desearía unha situación así, que foi moi desagradable o tempo que vivín con este veciño e tamén a concelleira Julia Loureiro.
Eu creo que foi unha persecución total e absoluta porque nos perseguía hasta a casa, eu chegou a entrar na miña casa, eu tiña a nena pois con meses, chegou a estar pois unha noite no calabozo e, bueno, eu a verdade é que cada vez que salía do concello pois temía polo que me podía encontrar, me escupía no coche, me botaba huevos no coche e todo isto por unha decisión do plan xeral. Creo que sobran palabras, non? A policía local chegou a ter que estar de guardia no concello pois para intentar que el non chegase a ceder ao meu despacho, porque eu vos podo asegurar que en algún momento temín pola miña vida, porque é un señor que en algún momento, non sei como estarás de saúde mental en este momento, pero en algún momento vos podo asegurar que lle daba igual todo. E creo que o único que resarciría a súa ira interna sería agredirme, sinceramente. Bueno, evidentemente, cando se entran en estos procesos donde os medios de comunicación a veces se fan eco, pois eu tamén teño que facer unha versión dos feitos. E unha vez que ele acude aos medios de comunicación, pois a mí me chaman. E eu contesto que efectivamente me sentín amenazada de morte. Me sentín amenazada de morte. Eu creo que teño testigos, incluso pois a propia Laura, que en aquel momento era a miña secretaria, e, bueno, Víctor, hai un montón de xente que sabe pois o que el chegou a decir e que me iba a matar. Entonces, todo isto pois acabou onde acabou, no xulgado, eu defendendo o que tiña que defender, que era pois o respeto hacia a miña persona e as amenazas que recibía e demais, e a elle pareceu que estaba atacando a súa honra. Entonces, bueno, pois ao final todo acabou como acabou, eu tuven que facer abono dos meus gastos de defensa, que podía ter que habelos asumido e non é así. O xulgado o que dice é que el ten que pagarme esas costas e el se dá por insolvente e entonces as ten que pagar o concello. Que máis quixera eu non estar falando desto agora? Que máis quixera eu, porque ao final o que se me está a indemnizar é unha parte do que eu tuven que pagar. Eu gastei casi 9.000 euros e estos son 5.300, pero a pesar de que desde Secretaría me decían que podía intentar recuperar o 100% do que había gastado, eu non quero ter ningún problema, entonces me vou a ceñir exclusivamente o que o xulgado estima que hai que abonarme, nada máis. Pero o máis importante de todo é que ese episodio terminou, e de verdad que non lle desexo a ningún dos meus compañeiros de corporación, non de goberno, de corporación, que non resucite ningunha persona unha situación semellante, nin ese señor, nin calquera outro que poida vir. Creo que o respeto entre os veciños e a alcaldesa, entre os veciños e os concelleiros ten que estar sempre, non? Entón, Alejandro, que vostede me diga saber mediar, e que vostede non sabe o que eu pasei, de verdad que non o sabe, e que non yo desexo a vostede. Foi un auténtico acoso e derribo. E vamos, eu son alcaldesa de todos e todas, e evidentemente, pois a veces podo decir cousas que a algúns lle gusten máis que a outros, pero créanme que o que ocurriu con este señor non pode volver a repetirse a ningún dos que este na corporación. Procedemos á votación. Bueno, non sei se queren usar a palabra de novo. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular. Pasamos a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o apoio ao Pacto pola Lingua. Ten a palabra a Comisión. Ditamen da Comisión Informativa de Cultura e Deportes en data 23 de 12. Ten a palabra a Concelleira de Cultura. Bos días a todos e a todas. Bueno, traemos hoxe ao pleno unha moción sobre o apoio ao Pacto pola Lingua. Vou a resumir porque é bastante extensa. Vou facer un pequeno resumen. O Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, aprobado por unanimidade no Parlamento Galego en 2004, establece como obxectivos específicos para a administración local o de consolidar o papel normalizador das corporacións locais e das deputacións.
e o de incluir a promoción do galego no concepto de servicios que se lle ofrece á cidadanía. Así, as corporacións locais, que foron todo un exemplo de galeguización dende hai décadas, poden e deben desenvolver accións encamiñadas a implicar o conxunto de sociedade no proceso de normalización lingüística. Por seren as administracións máis próximas á cidadanía, son moi apropiadas para desenvolver accións encamiñadas á implicación cidadá e á dinamización. A recuperación social e ao incremento do uso e prestixio do idioma propio e oficial de Galicia nos distintos ámbitos e sectores sociais. Despois das últimas eleccións autonómicas, o Goberno galego presentou ante o órgano legislativo a súa proposta de acadar nesta legislatura un gran acordo entre todas as forzas políticas no marco de un pacto pola lingua. O Goberno galego puxo así en riba da mesa a súa vontade de chegar a un novo acordo en materia de política lingüística con todas as forzas políticas representadas no Parlamento de Galicia e que inspirou a aprobación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, deixando de lado todo aquilo que separa ideolóxicamente as distintas forzas políticas e centrándose no elemento de unión de todos os galegos e as galegas. Os datos do Instituto Galego de Estadística publicaron recentemente e constataron unha situación nova para o galego en relación sempre cun cambiante paradigma social no que teñen moito que ver os novos hábitos de vida, de comunicación, especialmente entre as xeracións máis novas, ou as dinámicas demográficas marcadas por un forte incremento de chegada de novos galegos e novas galegas dende latitudes xeográficas e culturalmente distantes da nosa, entre outras causas. Por todo iso, presentamos hoxe dous acordos importantes e pedimos a súa aprobación. O primeiro, o Pleno do Concello de Mos insta aos diferentes axentes sociais implicados na normalización lingüística a acadar un gran acordo entre todas as forzas con representación parlamentaria e declarar o seu apoio ao Pacto pola Lingua para iniciar así un gran pacto social de impulso polo uso do galego. E o punto 2, darlles traslado deste acordo á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia e aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia. Pensamos que todos coincidimos en que a lingua galega é o principal patrimonio cultural de Galicia. Neste sentido, creo que estaremos todos de acordo. Polo tanto, o que pedimos é que o Pleno vote a favor desta moción. Nada máis, gracias. Gracias, Sara. Ten a palabra o Partido Socialista. Moitas gracias. A nos esta moción que presenta o Partido Popular pois nos parece un pouco papel mollado. Como se suele decir, o papel o aguanta todo, pero os feitos están aí. O Partido Popular é un partido que de sempre dinamitou o noso idioma cos seus gobernos, comezando polo goberno municipal. O cal, cando entrou a gobernar, eliminou o departamento que antes existía de normalización lingüística no Concello e deixou pasar a oportunidade de recuperalo na legislatura pasada cando a través de unha línea de subvención que tiña a súa disposición, a disposición dos concellos do anterior goberno da Deputación para a creación dese departamento de normalización lingüística. Sara, queremos feitos, non palabras baleiras. Gracias. Gracias. Gustavo? Ben, a moción que presenta o Partido Popular é cando menos curiosa, bastante cínica pola súa parte, porque hai un dito que di obras son amores. Entón, hai que ir aos feitos. Pode virse aquí e facer unha proclama moi profunda, moi sentimental de canto queremos ao galego, pero hai que poñer feitos sobre a mesa. Os feitos do Partido Popular van en contra claramente do galego, poñendo varios exemplos. Ahora reclaman un pacto pola lingua. No pasado mes de setembro, o BNG presentou no Parlamento Galego un pacto pola lingua, o PP votou en contra. O actual presidente da Xunta participou nunha manifestación no ano 2009, nunha manifestación contra o galego. O actual presidente da Xunta. Falan dun pacto polo galego e o Partido Popular vota en contra de usar o galego no Parlamento e no Senado español. Na súa moción falan de prestixiar a lingua galega, pois vostedes votan en contra de que se use nos máximos órganos de representación do Estado español, incluso no Senado, que é unha cámara de representación territorial. Falan dun pacto pola lingua e fan un decreto, unha nova lei, pola cal
parte das asignaturas que hai na educación non se poden dar en galego. A min algún de vostedes ten que explicarme por que non se pode dar matemáticas ou ciencias en galego. Porque está prohibido por lei. Ningún profesor pode dar física, química ou matemáticas en galego. Está prohibido. De feito, xa sancionaron algún profesor por culpa disso. Teñen que explicarme por qué. Xa que queren un pacto a favor do galego, prestixiar o galego, potenciar o galego, explíquenmo. Porque en ciencias non se pode dar en galego. Por non decir que a Unión Europea, o Consello de Europa, leva anos reclamando a Xunta que cumpla a Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, comezando por eliminar as prohibicións do uso do galego no ensino. Para que vexan un exemplo que non é o BNG, como vostedes dicen, a policía do galego. Porque vostedes fan mofa de que nós defendamos o galego. Agora vostedes sumanse ao carro, benvidos. Por non decir que levan 15 anos incumplindo a lei de normalización lingüística. Unha lei, unha norma que se acordou por todos os partidos representados na Cámara, Partido Popular, PSOE e BNG, e que cando vostedes recuperaron a Xunta decidiron tumbala ou facer unha reforma para que non se aplique. Despois están tramitando no Parlamento Galego unha reforma da lei da RTVG para que se poida empregar o castelán como idioma propio da TVG. Actualmente hai sobre 60 canais na TDT, 60 canais. Hai 2 en galego, 2. A TVG1, a TVG2. E vostedes queren facer unha lei para que ata na TVG non se fale galego. E veñen aquí a decir que queren un pacto sobre o galego. Pois choca un pouco. Despois queren reformar a lei de funcionarios para que non sexa obrigatorio ou non sexa unha condición necesaria coñecer o idioma propio do noso país para exercer a función de funcionario. Hai que ter claro que os funcionarios son servidores públicos, están ao servizo da cidadanía. Entón, calquera cidadán que quere acercarse a unha administración ten dereito a empregar o seu idioma e que o funcionario, o empregado público o atenda no seu idioma. E vostedes pretenden no Parlamento novamente cargarse iso. Por non falar que na sanidade, na xustiza, nas notarías, etc., o galego non se usa. O 1% das sentencias judiciais son en galego. O 1%. É dicir, o 99% restante son en castelán, na Galiza. O cal son datos moi preocupantes. Pero evidentemente, se vostedes están pola labor, rectificar de sabios, están pola labor de que se revista a situación do galego que está entrando nunha crise probablemente definitiva ou crítica, imos de propoñer emendas á súa moción para ver se efectivamente vostedes teñen a vontade de garantizar que o galego perviva, sobreviva e avance. Presento na segunda quenda. Vale, de acordo, gracias. Sara ten a palabra. Bueno, falan vostedes de funcionarios, da TVG, da sanidade, da xustiza, abanderan que só vostedes defenden o galego, como abanderan que defenden tamén a sanidade, a educación pública, o feminismo, e non é o caso, Gustavo, non é o caso. Sabe por que votamos en contra de todas as súas iniciativas? Porque as iniciativas que vostedes propoñen son iniciativas que eliminan o castelán. E nós defendemos o uso das dúas linguas, por suposto que defendendo sempre a nosa lingua e o galego, pero non eliminar o uso do castelán, xa que somos un país donde podemos elexir. E fala vostede de que a Xunta non ten iniciativas. Voulle facer un pequeno resumen. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Cultura, de Lengua e Xuventude, reunirse cos representantes e grupos do Parlamento Galego para iniciar este proceso do que falamos, buscando un debate sobre todo cordial, e que non sitúe a lingua, pois que sitúe a lingua nun marco positivo. Anunciou reunións co Consello de Cultura Galega, coa Real Academia Galega, con outras administracións, como as administracións xerais e a Federación Galega de Municipios e Provincias, e tamén coas universidades. Un traballo colaborativo e implicativo de todas as administracións, abogando por impulsar con máis forza o uso do galego, como lle decía antes, e buscando sobre todo un consenso.
Necesitamos prestixiar a nosa lingua, pero, sobre todo, estáse a traballar como base da Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias. Estamos a traballar en 3 direccións, a Xunta está traballando en 3 direccións importantes, que é o ámbito digital, persoas chegadas do exterior, non podemos olvidar diso, que chegan moitísimas persoas do exterior, e os neofalantes. Fai uns días, incluso, o proceso para a renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega nomeouse diferentes comisións de traballo, polo tanto, a Xunta sí que está traballando nesta línea, e este plan de 11 áreas de impacto, este pacto do que falamos terá 11 áreas de impacto, incluindo tamén tecnoloxía e audiovisuais. Polo tanto, defendemos a nosa moción e nada, queremos saber esas enmendas das que falan para ver se podemos votar todos xuntos a favor. Nada máis, gracias. Gracias. Partido Socialista? No, Bloque. Gustavo. Ben, vostede fala de que a Xunta como iniciativa vai facer moitas reunións e falar con moita xente. Bueno, vai falar en algún momento coa Real Academia Galega? Non a nomeou. Pois lean os informes da Real Academia Galega a ver o que dice do que fai a Xunta. Fala da Carta Europea das Linguas Minoritarias. Leas os informes que fai o Consello de Europa sobre iso, que sempre, ano tras ano, dalle un tirón de orellas á Xunta. Ben, as enmendas que, como decía ao principio, obras son amores. Entón, en vez de reunións e pactos, vayamos a cousas concretas. Entón, a nosa emenda, a súa moción vai no seguinte eido. Instar a Xunta a aplicar un paquete de medidas urxentes co obxectivo de reverter a situación de emerxencia lingüística que acaba de evidenciar os datos de coñecemento do uso do galego do IGE e que lle están a demandar os principais institucións académicas estatutarias como a RAG, derogar o decreto 79/2010 chamado decreto plurilingüístico e substituílo por outro marco legal que cumpra a Lei de Normalización Lingüística, o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega e a Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas. Convocar unha mesa plural cos agentes sociais, educativos e políticos para pôr en marcha un novo decreto a favor do galego. Elaborar un cronograma de aplicación das medidas vixentes no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega coa súa priorización. Actualizar este Plan Xeral daqueles sectores novos que non estiveron incluídos no plan aprobado en 2004. Triplicar os orzamentos destinados a políticas transversais de normalización da lingua galega. Evidentemente, unha cousa fundamental na administración en calquera política pública son os recursos. Se non se lle aplican os recursos, se non se aumentan os recursos para o uso e a difusión do galego, pois podemos facer 1.000.000 de reunións, podemos facer 1.000 pactos, pero non se vai a chegar a ningún lado. É dicir, que nós defendemos a eliminación do castelán e que o castelán está en peligro en Galiza, ou é descoñecer a realidade ou falar por falar. É curioso que en Madrid creara unha institución para a defensa do español en Madrid e aquí a Xunta non quere poñer cartos para a lingua propia. É cando menos curioso. E para rematar, tamén sería interesante que na súa moción, pois bueno, se puxeran como deberes ou iniciativas que vai a levar a cabo o Concello, o Goberno Municipal, para fomentar e prestixiar o galego no noso Concello. Se aceptan a emenda que propuxemos, votaremos a favor. Se non a aceptan, pois a favor non imos a votar. Gracias. Non sei se é posible... Tú necesitas que a pase... A ver, que presentar esa moción así, o normal é que o houberas presentado por escrito, e que pudiéramos valorala, porque hai falas de modificar algún decreto que nós temos que velo se se pode ou non. Sustituílo. Non está escrita a emenda? Teño aquí escrita. A pode pasar á concelleira? Claro. Temos que vela. Facemos un receso de 2 minutos que a lea un momentiño. Sí? Queres que envíe por mensaxe? Me vale tamén. Facemos un receso. Bueno, se non, paso xa ahora do meu.
En todo caso, Sara, despois hai unha moción do bloque que o mellor xa teñen todo eso recollido eles, non sei. Este último punto de triplicar os orzamentos destinados a políticas transversais, te referes ao orzamento municipal? Vale, o orzamento... punto é instar á Xunta. Nos non podemos... Nos non somos quen de triplicar este... Bueno, veña, ten a palabra a Concelleira de Cultura. Vamos a ver, non podemos aceptar esta emenda porque hai cousas que xa se están traballando nelas e non o temos claro, sinceramente. Respecto ao que comentaba que xa me dixo na comisión dende a administración local, xa lle dixen na comisión que todo o que facemos é para promocionar a nosa lingua, todo o que facemos é para en galego. Non leva unha etiqueta, xa lle dixen na comisión de promoción da lingua, pero todo o que se fai, toda a programación cultural sabe de sobra que é en galego. Gustavo, non, rematou o debate? Rematou. Vale, procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista BNG, votos a favor, Partido Popular. Pasamos á seguinte moción, que é unha moción do BNG, que tamén foi a comisión informativa. Sí, se meteu tamén na Comisión Informativa de Cultura e Deportes en data 23 de 12. Vale, ten a palabra o concelleiro do BNG, o voceiro, Gustavo. Ben, igual que na moción anterior, temos hai unha problemática evidente co galego. Os últimos datos do Instituto Galego de Estatística son moi alarmantes. De feito, xa os expertos están sinalando que hai menos de 30.000 nenos e nenas menores de 12 anos que falan galego, é dicir, estamos nunha situación crítica, é dicir, entramos nunha fase no que o galego pode chegar a empezar a desaparecer do noso territorio. Dende logo hai que tomar iniciativas claras e contundentes neste eido. Como decía antes, está moi ben ter reunións, facer pactos, decir que se traballa pola lingua, pero hai que ir ao concreto. Parece mentira que con Manuel Fraga se chegara a un acordo pola lingua e que o Partido Popular actual sempre actúa de maneira unilateral e sempre en contra do galego. Eu antes fixen unha pregunta moi clara que non me saben responder, porque non hai resposta posible, porque non se poden dar ciencias en galego. Gustaríame que alguén me respondera esa pregunta. Porque non se poden dar ciencias en galego. Pero nadie responde porque nadie sabe a resposta. Nadie sabe a resposta. E máis, porque se sanciona a un profesor por dar matemáticas en galego, ciencias en galego. Non vou a ler a moción inteira, vou pasar directamente aos acordos que pedimos. Que o primeiro punto sería reafirmarmos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo e incalculável valor e no seu dereito inaliável a ser coñecida e usada pola población en calquera circunstancia e lugar sen discriminación de ningún tipo. Segundo punto, o Concello revisará a súa adaptación en materia lingüística e adaptará o previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galicia, que está no artigo 5 do Estatuto de Autonomía. Establecidos preceptos aprobados por a unanimidade das forzas políticas da Lei de Normalización Lingüística de 1983 e o Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega de 2004. Terceiro punto, o Concello de Mos acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual que nace da bondade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda de presencia desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas
iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. E cuarto, trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Como decía, hai que empezar a tomar iniciativas. Na emenda que puxemos ao Partido Popular, unha delas é poñer recursos, e a Conselleira de Cultura di que o Concello xa promociona suficientemente o galego. Nós entendemos que hai que tomar iniciativas concretas, que a misión sexa esa, promocionar o galego. Tamén nos orzamentos que esperemos que algún día aproben, se aumente a partida para o galego, por exemplo, retomando unha partida que fixeron desaparecer, que é o do Día das Letras Galegas, que seguimos sin entender por que desapareceu dos orzamentos. E despois, tamén, por que desapareceu o Departamento de Normalización Lingüística do Concello. Vostedes dicen que están a prol da defensa do galego, de prestixiar o galego, pero o primeiro que fan cando chegan ao goberno é retirar o Departamento de Normalización Lingüística. Supoño que é porque perseguía o castelán. Porque a persoa que estaba no Departamento de Lingüística iba cun látigo e calquera que falaba castelán pois daba uns latigazos. Debía de ser por iso. En definitiva, aínda que poida parecer unha chanza, estamos nunha situación moi grave do galego e débense de tomar medidas xa. Gracias. Partido Popular ten a palabra... Partido Socialista. Gracias. Bueno, da nosa parte, pois, como ben se di, en esta moción está falando, pois temos un grave problema do uso do galego. E, ademais, pois, bueno, como tamén di na moción, o galego é un patrimonio inmaterial do noso pobo e, polo tanto, temos o deber de coidalo. Polo tanto, nós, o Partido Socialista, pois vai a estar de acordo cos puntos que reflexa a moción. Gracias. Gracias, Alejandro. Sara. Bueno, di vostede, Gustavo, que nos cargamos o orzamento de letras galegas, por exemplo. O orzamento de letras galegas vai dentro da programación cultural, igual que vai o Día do Libro, igual que vai todo o que programamos durante o ano. Non é que non lo cargáramos, simplemente que fixemos un orzamento diferente e temos todo incluído na programación que facemos ao largo de todo o ano, o que non significa que non apoyemos a lingua por ese motivo. Fala vostede tamén de que non temos Departamento de Normalización Lingüística, pero temos unha técnica de cultura que ten que facer, por suposto, o traballo de normalización lingüística. O que é fácil é estar aí é moi fácil, pero a veces hai prioridades, porque desde que tiñamos o Departamento de Normalización Lingüística, o mellor naquel momento non tiñamos un CIN, non tiñamos un centro de atención temperá, non tiñamos 8 persoas no Departamento de Urbanismo, non tiñamos a policía que temos hoxe en día, entón é cuestión de prioridades. Pero, como lle digo, hai unha técnica de cultura que todo o que facemos é en galego e promocionando a nosa lingua, sabeno de sobra. Falan tamén de que a Xunta non ten plans de promoción da lingua. A Xunta impulsa e emprega o galego mediante moitas iniciativas, e vostedes o saben. En concreto, está a poñer a disposición do persoal, dos profesionais e da cidadanía, equipos lingüísticos que teñen como función servir de soporte técnico para a administración, aplicacións de traducción automática, cursos de capacitación lingüística a todo o persoal da administración, xa sexa administración de xustiza, educación, sanidade, cursos de formación continua do galego como idioma preferente, adaptación da legislación estatal á lingua galega. Comenzaron a impartir incluso de cara á administración cursos de lengua xurídica para fiscais, que decía vostede antes que cando había alguén que iba ao xulgado pois que non podía elexir. Polo tanto, desde o Concello e desde a Xunta sí que se está a implantar programas de apoio á nosa lingua. Nada máis. Gracias. Gustavo. Ben, non me quedou claro se apoian a moción ou non. Vostede di que as letras galegas están incluídas dentro do que é o orzamento de promoción cultural. A cuestión non é esa. A cuestión é que antes había unha partida orzamentaria concreta a Día das Letras Galegas e vostedes decidiron retirar. Prestixiar o idioma tamén forma parte diso.
de darlle importancia e poñer nuns orzamentos, decir, hai unha partida para o Día das Letras Galegas. Se vostede o retira, ainda que despois diga que o mete nunha partida orzamentaria que está sin especificar, que non se sabe o que se vai a desenvolver nela, pois non está prestixiando o idioma. E ao final trátase diso. Vostedes mesmos tamén o dicen na súa moción, que hai que prestixiar o idioma, non só facer cursos de aprender a galego. Fálame de que a técnica de cultura ten que ser a normalizadora lingüística do Concello. Bueno, eu creo que non lle corresponde, porque unha normalizadora ou normalizador lingüístico é un departamento transversal que traballa en todos os ámbitos do Concello, non só na cultura. Prestixiar o idioma galego non é dicir, vámoslo deixar como unha cuestión folclórica que só se vai a empregar na cultura, non. Ten que empregarse en todos os apartados e todas as facetas que teña un Concello. Para iso se crean os departamentos de normalización. Vostede di que se retirou o Departamento de Normalización Lingüística porque hai prioridades. Para vostedes o galego non é unha prioridade? Para vostedes é unha prioridade ter un coche pagado polo Concello para que vayan a reunións? Iso é unha prioridade? 6.000 euros ao ano? Para vostedes iso é unha prioridade, pero o galego non. Entón aclárense. Como decía, hai que prestixiar o idioma. O idioma prestixiase de moitas maneiras. Vostede fala de que a Xunta fai moitas iniciativas. Cantas películas, novos estreos, por poñer un exemplo, nos cinemas están en galego? Ningún. Porque a Xunta non pon os recursos. É máis, a Xunta destina recursos, subvenciona medios de comunicación por empregar o galego, medios de comunicación que non teñen ni unha letra ni unha frase en galego nos seus periódicos. E o único medio de comunicación escrito que é 100% en galego, a Xunta non o subvenciona. Vostede cree que iso é prestixiar o idioma, favorecer o idioma? Nós entendemos que non, e por iso a moción vai nese senso de que temos que darlle un impulso novamente, como se lle deu hai 30 anos ao galego, tanto na educación, nos medios de comunicación, nas escolas, nos institutos, no cinema, na vida diaria. Eu coñezo, e vostedes tamén, cantidad de nenos e nenas que entran no colexio falando galego e salen falando castelán. Remate, Gustavo. Máis intervencións, Partido Popular? Solo decirlle, Gustavo, que para vostede é máis importante que apareza no orzamento letras galegas, inda que despois non se faga a mitad das cousas en galego, para nós non. Para nós é máis importante que aparezca englobado as letras galegas na programación cultural e facer todo en galego, porque saben de sobra que facemos todos os talleres da biblioteca en galego, facemos os ciclos de teatro en galego, os cursos de tempo de lecer en galego, as escolas de familias en galego, os concertos todos en galego, a programación de igualdade en galego, foliadas, xuntanzas, os campamentos de conciliación en galego, conferencias, cursos para familias, para persoal do Concello, todo facemos en galego, non teñen nada que decir sobre iso. Din tamén que preguntaba se íbamos a votar a moción a favor. Por suposto que vamos a votar en contra. Nós trouxemos aquí unha moción con 2 puntos que non implicaban nada político e votaron en contra, e nos a súa sí que implica sí que implica un tema político. Traen aquí o punto 3 que nos adheramos á plataforma Queremos Galego, cando sabe de sobra que esta plataforma é un apéndice do BNG. Sábeno de sobra. Entón, se quitan o punto 3, votaremos a favor da moción, pero por suposto que o punto 3 non o imos a votar a favor. Gustavo. A mí faime gracia cando dicen que é unha moción política ou que isto é política. Vostede de verdade ser unha asociación de pádel, non son un partido político. Vostedes dedicanse ao pádel. Entón non fan política. Porque a dirección onde se invirten os recursos é política. O orzamento da Xunta é política. Derogar decretos é política. Decir que matemáticas non se dá en galego é política. Iso decidiron vostedes. E nós que estamos reclamando que se revirtan certas situacións que vostede di ou vostedes din que están a favor, pois diso nada. E ao final é a realidade, obras son amores. Vostedes falan moito, pero a hora da verdade non aplican absolutamente nada. E di que vota en contra. Pois moi ben, pois xa se ve como lle queren ao galego, como queren promocionalo.
O problema é que a plataforma Queremos Galego, pois presento unha emenda, estaría ben que cando falo con vostedes... Xa. Prestixiar o idioma, vostede di que non ten importancia que este nos orzamentos. Precisamente para nós o simbólico é importante. Que teñan un nome nos orzamentos é importante, máis alá da cantidade que poida ter, que nós evidentemente pediremos que sexa o máximo posible. Pero se vostedes o dilúen en isto é cultura, todo é cultura, concertos en galego, todo en galego, moi ben. Pero depois a Xunta, que é a que ten que poñer o recurso, non nos pon. Cando lle falo no instituto que hai o galego non se pode empregar en certas asignaturas, non me contesta. Cando lle falo de que a Xunta non invirte absolutamente nada en promoción, por exemplo, da cinema en galego, tampouco me contesta. Se vostedes creen que esta moción merece ser votada en contra porque é política, pois creo que cometen un erro, porque vostedes fan política da mala, pero fan política. Así que pidolle que o reconsideren, se queren presentar unha emenda á moción, estamos abertos a escuitala, porque ao final o importante é o que nos une, que é o idioma, e intentar recuperalo e prestixialo. Gracias, Gustavo. Política da mala non moita non debemos de facer, porque aquí hai 10 concelleiros e vostede ten 3. Entón, non sei se estamos a facer política da mala. Creo que é unha política bastante acertada e que ten o respaldo da xente de Mos. E mire, nós non somos ningún equipo de pádel, non nos falte o respeto, hombre. Nós somos a corporación todos e o goberno unha parte do Concello de Mos e nós non llevamos a permitir o bloque que nos dé leccións de defensa do galego. Eu, concretamente, que é o meu idioma principal, non lle vou permitir a vostede que me dé leccións de defensa do galego. Vostedes queren abandeirar o galego como propio, pero non. O galego é de todos. Eu son moi nacionalista tamén, Sí. Eu son moi nacionalista, non son do BNG, pero son moi nacionalista. E son moi... Sí. Claro que sí. O que pasa que, sí, se ríe porque lle molesta. Algúns pensan que o feminismo é deles, outros pensan que a cultura é deles, outros pensan que o galego é deles. No, están moi confundidos. Vostedes presentaron unha moción que non nos parece pois adherirnos a esa plataforma política. Nos presentamos outra moción do galego, é dicir, hai unha moción do PP que defende o galego que vostedes non votaron. E agora presentan unha moción vostedes que nós non votamos. E cal é a moción acertada? Para vostede a súa e para nós é a nosa e o pleno pois vota. Ahora, que me diga é que vostedes fan política da mala. Hombre, eso pode decilo un veciño, pero vostede que está no BNG, pois creo que non pode decir eso. Vostede cree que a súa política é a boa e eu creo que a miña é a boa. Bueno, e cada 4 anos a xente fala, non? E dice cal é a boa e cal é non. Procedemos á votación, entonces, desta moción do BNG. Votos en contra da moción. Abstencións. Votos a favor. Queda rexeitada por maioría. E agora vamos a pasar a... Sí, a moción que voulle dar paso ao secretario para que a lea, pero sí. Sí. Primeiro a vai a ler o secretario para votar a urxencia, pero sí quero decir pois que poñernos un pouco en situación e ante a chegada o pasado mércores día, non sei Pepe que día chegou isto publicado, o 19 de xaneiro, non de decembro. O 19 de decembro se publica no Boletín Oficial do Estado pois unha moi mala noticia para o noso concello, para o noso territorio, que é un novo proxecto da A52 e se nos entrega ademais no concello para a súa avaliación, para a presentación de alegacións. É un estudio ambiental que nos deixou consternados a unha parte, polo menos a corporación. Fixemos unha xuntanza de portavoces, fixemos unha reunión con colectivos das parroquias máis afectadas e agora isto bota a andar no sentido de que hoxe hai pleno e temos a obriga de traer a pleno esta moción e a partir de aquí pois iniciar en primeiro lugar o que xa anunciamos outro día, que son as reunións explicativas en Sanguiñeda,
en Petelos e en Tameiga, que se está avisando a todos os veciños e veciñas para que veñan ao multiusos o día 8 Sanguiñeda, o día 9 Petelos, o día 10 Tameiga, e tratar de en ese día de que por parte dos técnicos do Concello lles quede claramente explicado en que consiste ese proxecto. Por outra banda, poñemos a disposición dos veciños os técnicos en horario de oficina para todas as súas consultas. E por outra banda, o que pretendemos tamén pois é que se poida facer un modelo de alegación tipo para que se firme masivamente, non? E bueno, e queda pois este acordo de hoxe que nos acabamos de reunir os voceiros antes do pleno para tratar de cerralo e, bueno, eu como alcaldesa pois tratei de que fose unha moción da corporación, unha moción que votásemos a favor todos os grupos políticos. Me dá moita mágoa que non sea posible, o Partido Socialista vai a votar en contra, despois tendrán o turno de palabra e vai a ser unha moción do BNG e do Partido Popular que lle vou a dar a palabra ao secretario para que proceda a súa lectura. Moción solicitando de forma urxente ao Ministerio de Transportes a paralización inmediata do novo trazado da A52 e a liberación da peaxe da AP9. Exposición de motivos. O pasado día 18 de decembro, o Ministerio de Transportes anunciaba que somete a información pública o documento técnico a estudio de impacto ambiental do proxecto do novo trazado da autovía A52 de acceso á cidade de Vigo. A alternativa que o Ministerio entende como máis recomendable resulta completamente agresiva e perxudicial, aumentando de forma considerable a afección, principalmente na parroquia de Sanguiñeda, destruindo e paralizando 5 solos urbanizables, con implicacións directas na actividade económica do noso territorio, coa demolición de naves afectando de forma directa a máis de 100 familias que ven afectadas as súas vivendas. Unha proposta que tamén implicaría cortar vías municipais estruturantes e múltiples afeccións a viaductos e augas. Estamos diante dunha nova infraestructura de gran capacidade que afecta gravemente ao noso concello e que queda lonxe de arranxar a problemática actual de tráfico e sinistralidade. Mais cando hai xa alternativas que poden supoñer un custe moito menor tanto a nivel económico como ambiental e social como sería liberar a AP9. O Concello de Mos sitúase ao carón da maior cidade de Galicia como é Vigo e iso implica ter que soportar o paso de infraestructuras para dar servizo á cidade. Dende Mos non nos opoñemos a iso, pero o que sí solicitamos é que o Ministerio debe dialogar co Goberno de Mos e tamén cos asentes sociais da localidade para buscar as fórmulas que sexan menos nocivas para o territorio e as cidadáns que nel viven. Acordo. Por todo o exposto, proponse ao Pleno da Corporación Municipal de Mos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Ministerio de Transportes e ao Goberno Central a paralizar de forma inmediata do novo trazado da A52. Segundo, reiterar a petición de liberación de AP9 e o seu paso por Mos, no Porriño, como medida inmediata a resolver os problemas de tráfico da A55 e darlle unha nova entrada a Vigo menos dañina para o noso territorio e menos custosa económicamente. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a elaboración dun documento a través da Axencia Galega de Infraestructuras onde quede rexeitado de novo este trazado, así como a mediación co Ministerio de Transportes para a definición de unha nova conexión entre Vigo e Porriño, con menor impacto social, territorial e ambiental, como estaba recollido así no Plan Xeral de Mos, dialogando co Concello e a veciñanza. Cuarto, o Concello de Mos pon a disposición de toda a veciñanza os recursos necesarios para a máxima información e exercer o dereito a presentar alegacións. E quinto, creación dunha nova comisión de seguimento cos técnicos municipais e representación dos colectivos sociais afectados dos grupos políticos que queiran participar. Gracias. Ten a palabra Pepe, que é o concelleiro do Partido Popular que vai a levar este debate. Gracias, bo día. Pois si, este novo proxecto que chegou o día 19 o que ven a facer é non respetar prácticamente en nada o plan xeral, o escrito no plan xeral. Afecta a 5 solos urbanizables delimitados na zona de Sanguiñeda e quedarían completamente imposibilitados para o seu desarrollo, ¿no? Suelos urbanizables residenciais, terciarios e industriais. Hai algún que xa está en desarrollo, está para información medioambiental
que con este novo proxecto quedarían paralizados. Por tanto, hai actividades que se queren desarrollar que xa non poderían ser desarrolladas. Aumenta a afección porque cambian as líneas de edificación, aumenta a afección porque quedarían máis de 100 vivendas afectadas e fora de ordenación, aumenta a afección porque hai moitas vivendas que serían demolidas, aumenta a afección porque hai naves que tamén serían demolidas, como, si non na súa totalidade, si en parte. Aumenta a afección porque imposibilita a conexión, ou polo menos se reduce a posibilidade de conexión co novo trazado, co novo acceso ao Cebral e ao Pemos. Se cortan os accesos que están entre Petelos e Sanguiñeda, os viaxes estructurantes á Estrada Real, por exemplo. Cambia completamente a línea de edificación e, por tanto, este trazado urbanísticamente é bastante pouco respetable co plan xeral. Afectan as traídas de augas, sobre todo a Sanguiñeda ten 4 captacións que quedarían afectadas, cando menos 2 ou 3 desas captacións. Quedan afectadas traídas de Pereiras, quedan probablemente afectadas tamén algunha traída de Tameiga. Por tanto, urbanísticamente este proxecto é moi nocivo para o Concello, especialmente Sanguiñeda, que é a parroquia que eu represento, quedaría moi afectada. Por tanto, este proxecto non é para nada o proxecto que se espera ter. Hai moitas máis alternativas, este proxecto é moi parcial, non dá solución ao tráfico pesado que ten que dirixirse cara ao Porto de Vigo ou cara á autopista, non hai unha conexión directa ca autopista, por exemplo. Por tanto, é un proxecto de un coste especialmente alto que ten unha solución pois completamente parcial. Gracias, Pepe. Partido Socialista. Moi ben, moitas gracias. Como... claro, non se vota a ausencia da moción? Sí. Vamos a votar a ausencia da moción. Votos a favor da ausencia. BNG, Partido Popular. Votos en contra. Partido Socialista. Queda aprobada a ausencia. Vale, moitas gracias. Bueno, como ben sabemos, como ben se dixo, pasado 18 de decembro nos acaban de anunciar unha boa nova para nós e para a comarca. En vez de alegrarnos e pensar en facer propostas para mellorar máis aínda este proxecto, o único que se fixo foi correr moito e intentar terxiversar o proxecto e cristar a veciñanza. O proxecto é modificable, sábeno. O que non se está dicindo é que na zona de Sanguiñeda o referencia como un punto moi modificable. É dicir, traballemos en propostas e alternativas para integralo na zona. Queixanse de que a Meiro Longo vai se ver afectado, pero que o proxecto en ese punto está moi aberto a facerlle modificacións. É o momento de que a Xunta, o Concello e Fomento estuden o acceso á Veigadaña, o polígono da Veigadaña. Traballemos para que Veigadaña non se quede fora outra vez. Traballemos para que os diferentes núcleos industriais poidan ter uns accesos dignos e fagámolo dende xa. Porque facelo a posteriori custará moito máis ou será imposible. Non queremos repetir a chapuza da A55. Queremos un proxecto ben feito, favorable para toda a comarca. Non ter unha estrada sobresaturada de vehículos e mellorarlle a calidade de vida aos veciños e ás veciñas. A alcaldesa fala de que o trazado recollido no Pexón é o mellor para nós, e sí, pero ese Pexón xa contempla moitas destas afeccións. Isto non é algo novo.
Axudemos a veciñanza a que estuden o proxecto e fagan as súas alegacións. Escoitemos esas alegacións. Escoitemos o tecido empresarial para saber que o propoñen. O que non ten sentido é posicionarse en contra de algo que é beneficioso, necesario e que antes de posicionarse, como mínimo, ten que ser estudado con calma. É un proxecto que leva moitos anos en riba da mesa e que vostede mesma defendeu e reclamou. Recorde a hemeroteca. Agora está en contra porque está facendo un goberno socialista. Cheira a que o único que está a facer é confrontación política e aí non nos vai encontrar. Queremos buscar solucións. Non queremos ser coñecidos polas curvas de Tameiga, polos radares a 60, por ser o punto negro de España, pola autovía da morte. Tamén estamos a falar a favor da gratuidade da AP9, claro. Pero cabe lembrar que xa estaría liberada se un goberno do Partido Popular non quisese beneficiar a unha empresa e agora o estamos pagando todos. Respecto á liberación da AP9, tamén ter en conta que a grande parte dos transportistas e dos usuarios non contemplan esta autopista como unha alternativa e, polo tanto, o problema da A55 a seguiríamos tendo aí. En conclusión, os beneficios do túnel serían mellora da seguridade vial, reducción do tempo de viaxe entre un 30 e un 40%, descongestión do tráfico, impacto medioambiental reducido, impulso económico e logístico, integración urbana e desenvolvemento sostible, conectividade regional e fronteiriza con Portugal, redución dos costes operativos, aumento da capacidade vial, seguridade e tecnoloxía avanzada, e os condutores non van ter que padecer a habitual néboa do Alto de Puxeiros. Este túnel non só resolve problemas actuais, senón que anticipará futuras necesidades de mobilidade e integración económica e sostenibilidade, converténdose nunha infraestructura estratégica para a rexión do noroeste ibérico. Gracias. Gracias. Gustavo? Dentro do BNG temos moitísimas diferencias, diría casi abismais diferencias co Partido Popular, tamén temos moitas diferencias co Partido Socialista, con respecto á AP9, con respecto ás infraestructuras, con respecto ao AVE, é un longo etcétera. Pero aquí tratamos de propoñer, e lle propuxemos ao Goberno, neste caso ao Partido Popular, unha proposta de moción na cal nos aportamos o noso punto de vista. O Partido Popular aportou o seu punto de vista. Para nós, por desgraza, o Partido Socialista non quere adherirse. Nos entendemos que é perfectamente, que se poden adherir perfectamente a esta moción e o seu discurso ou a súa postura non se ve trastocada en ningún momento, porque nós entendemos que este proxecto, que agora é impacto ambiental, é claramente prexudicial para o noso Concello. Eu decía medio en broma na comisión que tuvemos que o Ministerio podía asfaltar o Concello de adiante atrás, porque parece que non lle importa absolutamente nada aos veciños e as veciñas deste Concello. Absolutamente nada. É case mellor co asfalte que nos meta os 15.000 habitantes noutro Concello e que asfalte isto de adiante atrás. Porque a verdade é que eu quedo moi abrallado. O que máis me sorprende deste anuncio xa non é o proxecto, que podemos debatilo profundamente, que beneficios e prexuicios ten. Nos entendemos que é moi prexudicial para o Concello de Mos, porque é un novo corte no noso Concello. Pero que nin siquiera o Ministerio se dignara, tuvera a decencia, e digo claramente a decencia, de falar co Goberno de Mos e coa veciñanza de Mos para presentar e escuitar aos veciños e veciñas para ver que nos parece, que propostas pode ter o Goberno, que propostas podemos ter os grupos da oposición. É absolutamente indignante, é impropio dun ministerio ou dun goberno que se di e debería de representar a todo o mundo, non só beneficiar a Vigo, porque este proxecto está feito a medida do Pexón de Vigo, do futuro Pexón, nin siquiera o que está en vigor.
do futuro pexón, o cal é ainda máis grave. Como decía, aquí o importante sempre queda ao final, que é como vai afectar aos veciños e as veciñas, neste caso principalmente os de Sanguiñeda, pero ao final é a todo Mos, porque nos vai afectar a todos. Non só vai afectar a auga, etc, etc. Ni siquiera vai solucionar o problema do transporte pesado, porque a maioría do transporte pesado non vai coller esa variante. E as curvas da A55 van quedar exactamente igual. É unha variante, ni siquiera unha modificación da propia autovía, é unha variante de 10 kilómetros, onde 4 van en túnel e outros 6 van a ceo aberto. 5 dos cales son en Mos, a ceo aberto, cun montón de viaductos, etc. Entón, liberar a AP9 sería moi beneficioso, non o mellor para os habitantes de Mos, porque claro, a maioría xa vamos directamente a Puxeiros para coller os enlaces, pero todo o tráfico que ven de Porriño, de Tui, incluso os que veñen de Pontareas, de Ourense, son 2 minutos os que lle levaría coller a AP9, 2 minutos. Pero claro, iso non está contemplado, non se fan estudios, etc, etc. Entón, tendo todas as diferencias que temos co Partido Popular, que son moitas, o da AP9, vámoslo recordar sempre, que foi un goberno do Partido Popular quen prorrogou durante 25 anos o da AP9. Pero ahora estamos tratando isto. E isto nos imos a ceñir. Que isto novamente é moi perxudicial para o Concello de Mos, porque tampouco temos que recordar que o trazado do AVE ainda non sabemos por onde vai. Entón, por iso dicía de antes, que asfalten o Concello de Mos e xa está. Xa se acaban os problemas. Non hai agua, non hai xente, pois tiren para diante. Pero así non debe de ser. E isto debería de ser un berro unánime de todo o Concello. Pensemos o que pensemos cada un. Eu teño moitas cousas que recriminarlle ao goberno. E fareino no momento oportuno. Pero agora estamos de acordo en que isto non pode seguir adiante. Que se paralice e que polo menos se nos escoite, tanto a veciñanza primeiro como aos representantes políticos. Dende o BNG presentaremos iniciativas para intentar que isto non saia adiante e que se estudie efectivamente a A55 e a A52 teñen que ser reformadas, pero dunha forma seria e rigurosa, sempre poñendo os intereses da veciñanza por diante dos intereses calquera outro interés, ese económico ou de calquera outra índole. Gracias. Pepe, quere intervir de novo? Un pequeno matiz. Cando vostede di que o proxecto está aberto a modificacións, o normal é que previa a presentación do proxecto se fagan consultas ao Concello para non ter que propoñer modificacións posteriores. Os proxectos sempre se estudian antes de presentalos, non despois. É o proceso completamente contrario. Non se pode permitir a construcción de viaductos de 30 metros de alto, de que toda pendente da autovía a soporte Sanguiñeda, ou neste caso prácticamente todo o Concello de Mos, non é posible que se leve 6 anos traballando neste proxecto e solamente se falara co Concello de Vigo, non se falara en ningún momento co Concello de Mos. Non ten moito sentido, que se este propoñendo agora modificacións de un proxecto cando xa previamente se tiña que ter estudiado isto tanto cos técnicos do Concello como ca parte política do Concello. Non se pode adaptar exclusivamente un proxecto a un plan xeral de un Concello e o de outro non telo completamente de lado. Creo que fala de impacto ambiental mínimo en absoluto. É un impacto ambiental total. A parroquia de Sanguiñeda queda completamente afectada. Dende a parte do Piñeiro, a parte de Ansar, absolutamente, parte de Barro, de Petelos, quedan completamente afectados ambientalmente. Entón, fala de chapuza da 55, a 55 queda exactamente igual, xo dicía tamén o portavoz do BNG. Non ten sentido, este proxecto non ten absolutamente sentido ningún. Bravo! Alejandro. Sí, gracias.
Bueno, decirlle ao Bloque, pola nosa parte, pois non vamos a estar de acordo, pois a yo dixen na xuntanza que tivemos hai un par de horas, sobre todo en pedir que non veña o primer punto, de paralizar de forma inmediata este novo proxecto que levamos esperando para nós. Dice que non se consultan, que é un período de alegacións, senón un período de consultas ás veciñanza e demais. Eu non entendo. Levamos vostede mesma, pois, dende moitos anos, o 5 de abril de 2024, el PP de Vigo, Porriño, Mos, reclama el estado de un arreglo digno para 55. Urge el túnel que evitará las curvas de Tameiga. Eu non deixaría pasar esta oportunidade. Falan das curvas de Tameiga que serían estando aí. Claro que sí, estaría falando desa integración urbana e desenvolvemento sostible. O trazado actual ten 12 hectáreas que poderían ser utilizadas para zonas verdes ou para o desenvolvemento urbano sostible seguindo modelos de cidades compactas e sostibles. Que significa? Que esas 12 hectáreas que temos a día de hoxe nas curvas de Tameiga se verían para precisamente unificar o que agora nos separa en nós. Sábeno perfectamente. E tamén falan das augas na moción. Din que se van a ver afectadas. Sí, hai un depósito que hai que eliminar e desplazar. Hai un estudio hidrolóxico entre a documentación, estudo que, por certo, é o que lle falta ao proxecto do Galicia Exporte 60 para que ese proxecto sexa viable. Estes depósitos son desplazables. O que non se pode desplazar é un manantial. Os manantiais que son a 10-20 metros de espesor. Isto quere decir que os acuíferos defenden sobre todo da infiltración da xuvia e non da súa recarga. Polo tanto, este túnel vai a ser menos perjudicial para as augas. Despois, falar de máis melloras do propio túnel. O tráfico diario que ten a autovía pois son uns 40.000, 50.000 vehículos en temporada alta. Se vostede conduciu en esta autovía con tanto tráfico, coches tan cerca, debería saber que provoca ansiedade, sobre todo en xente de avanzada idade. Este túnel sería unha capacidade holgada de 100.000 vehículos. E impacto medioambiental reducido, sí, porque se calcula unha reducción das emisións do CO2 gracias á reducción das pendentes e das curvas. Ademais que o trazado subterráneo evita a fragmentación do hábitat dos animais que viven na Serra do Garriñeiro e das zonas colindantes, que poderían seguir sendo unha corredoira natural. E antes falaba dos UDIs. Non podo falar dos UDIs? Non pode falar máis, e mellor será que non fale máis. Non podo... Vénega, ten a palabra o Vénega. Ten a palabra o Vénega. Bueno, pido silencio, por favor. Ben, ao final, aquí é unha cousa fundamental. O Partido Socialista, na voz do seu voceiro, fala de que o período de alegación sirve para escoitar a veciñanza. Bueno, iso non é así. Iso non é así, e sábenlo. Pero aínda que fora así, o lóxico en calquer lugar do mundo, que sexa mínimamente democrático, é, primeiro, poñerse en contacto coas zonas afectadas e coa xente que ali vive. E o peor da reforma, vostede di que vai se minorar o tráfico, que se vai convertir ao tramo que hai da 55 como nun bulevar, é que non é así. É que o proxecto non o prevé así. Vai manter a A55 como está. O máis grave é que o Ministerio, a A55, ningunha das reformas que ten pendientes as vai a facer. As pantallas acústicas nin están nin se lle esperan. Os accesos prometidos nin están nin se lle esperan. E agora pretende meternos 10 kilómetros novos da autovía. Dende logo, non. Entendemos que así non se fan as cousas.
E moveremos Roma con Santiago, Santiago con Madrid neste caso, para intentar, sí, paralizar. Sí, paralizar. Queremos unha reforma da autovía? Sí, pero así non. Queremos un túnel? Sí, pero así non. E iso témolo moi claro, e ímolo a defender así en todas as partes onde BNG teña representación. Tuvemos unha reunión co BNG de Vigo e están de acordo con nós tamén. En Vigo. En Vigo. Están de acordo con nós. Porque non se pode facer o crecemento dunha cidade a costa dos veciños que ten esa cidade. Non se pode facer así. Entón, volverei a facer a petición ao Partido Socialista que se adira a isto porque non compromete en nada o seu discurso. Porque ao final o que estamos pedindo é ao Ministerio que pare un momento e que nos escoite. Que pare un momento, que pare o proceso, porque o proceso de alegacións dura 30 días. Que pare o proceso e que nos escoite. E a mellor as ideas que lle podemos aportar nós, que lle pode aportar a veciñanza, a mellor son mellores que estas. A mellor son mellores que estas, pero como non nos escoitou en ningún momento, non o poden saber. Entón, a moción vai neste sentido. E me parece moi importante que o Concello ou o Goberno poña a disposición aos técnicos da veciñanza para que presenten alegacións. Tamén me parece moi importante o punto número 5, que é a creación dunha comisión de seguimento onde se invita aos agentes sociais, traídas de auga, asociación de veciños, si se reactiva a plataforma da autovía, etc., para que se faga un seguimento e se poidan facer aportacións ao Ministerio. Moitas gracias. Eu estou, é que non sei decirvos o que sinto en este momento, veciños e veciñas, estou abrumada. Creo que a palabra é abrumada. Eu non podo creer co que nos está pasando que un partido político que é o segundo partido da corporación de Mos traicione de esta maneira o noso municipio. Non solamente os seus votantes, sino a Mos en xeral. Isto é unha traición. Isto é unha traición e é unha cousa tan dura escoitar que isto é unha boa noticia para Mos, que no, e que no, e que no. Isto é unha noticia malísima para Mos. E lle dou as gracias ao BNG, porque claro que estamos nas antípodas políticamente. Eles e nós. Pero xa fomos quen de poñernos ao lado. Hai anos, por este mismo motivo que o Partido Socialista nos deixou solos, a alcaldesa socialista nos deixou solos, e vamos a volver a estar ao lado. E a factura a recollerán vostedes, que están deixando solos as persoas de Mos, e o seu discurso. Non lle dá vergonza ler ese discurso hoxe aquí? O seu discurso lle o fixo Vigo. Este é o discurso de Vigo. A falta de respeto é a súa e manteña silencio porque eu escoiteille, a pesar de que o estómago me daba voltas, escoiteille con todo o respeto e vostede agora vai estar en silencio. O seu discurso lle o fixo Vigo e debería de caerlle a cara de vergonza de que estén defendendo a Vigo unha vez máis en vez de defender a Mos. Como pode decir que traballemos e que axudemos a veciñanza en isto e votar en contra desta moción? A veciñanza o que quere efectivamente é que lle axudemos e que traballemos con eles para que isto non se faga. Vostede se parou a pensar o que significa isto para Mos? Non ten nin idea. Vostede non ten nin idea porque decir toda a cantidad de barbaridades que dixo da néboa, do CO2 e que xa non sabe o que decir para defender esta atrocidade. Mire, a mí non me vai a dar leccións ningunhas. Dice que non ten sentido posicionarse en contra e que eu agora estou en contra porque o Partido Socialista goberna. Llevou a facer unha breve hemeroteca de datos. No ano 2007, o BNG, o Partido Popular e os veciños nos unimos porque a alcaldesa do Partido Socialista nos deixou solos. O goberno de Zapatero aprobou esa nova autovía a ceo aberto para Mos, que era tremenda desde Ameirolongo, Sanguiñeda, Barrio do Monte. Moita xente que está aquí no público recorda ben esos tempos. Pero vostede non estaba aquí na corporación, e os vou a recordar eu porque eu sí que estaba. Creo que era a única, con Julia, de todos os que estamos aquí presentes. Salimos á calle
E saliron os veciños diante e os políticos estuvemos ao seu lado. Os políticos con dignidade. A alcaldesa socialista chegou un día ao Concello e nos dixo que viña de reunirse en Santiago co presidente da Xunta e lle había dito que esta autovía se iba a facer sí ou sí e ela non podía poñerse en contra desa autovía. E deixou de participar en todas as manifestacións, concentracións, deixou a comisión de seguimento, deixouna, porque tiñamos unha comisión de seguimento. Nunca pensamos ter que volver a isto, pois sí, estamos de novo na lucha, estamos de novo na guerra, vamos a estar de novo na batalla, pero vamos a estar. Co paso do tempo, conseguimos que isto se eliminase. Conseguimos que isto se eliminase e que toda esa desfeita a ceo aberto que se facía desde Sanguiñeda hasta bueno, non sei hasta que altura era, se derogou, se revocou. No ano 15 se eliminou, se botou a papelera aquel proxecto garrafal para Mos e eu me sentín verdadeiramente tranquila de que por fin non se iba a falar máis que de un túnel. Un túnel que nos pintamos no Plan Xeral. Efectivamente, o Plan Xeral se retrasou 2 anos. 2 anos. Desde o ano 15 que se derogou esa parte de Sanguiñeda hasta que se fixo todo o trazado do túnel, esperamos 2 anos e aprobamos o Plan Xeral. A mí me pregunta un veciño, e a vostede o túnel lle gusta? Claro que non me gusta. Claro que non. Pero evidentemente, de todo o que podía pasar, nos colocaron no Plan Xeral o menos malo. Sabe por qué? Porque o Ministerio de Fomento traballou co Concello de Mos, semana a semana, mes tras mes, para buscar o menor impacto e colocalo no Plan Xeral. E iso foi o que fixemos. E iso é precisamente o que non se fixo agora. E nós estábamos, pois, tranquilamente, vostede me escoitou a min defender o túnel? Pois seguramente, pero que non lle estou falando ahora do túnel, oiga. Lle estou falando do que hai xa antes do túnel. E de un túnel diferente, porque é un túnel que cambiou Vigo. Non é o túnel que había no Plan Xeral de Mos. É un túnel moito peor. A miña postura é a mesma. A do ano 7, a do ano 8, a do ano 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. A miña postura é a mesma. A mí non me vai a poñer a cara colorada, señor Alejandro. No, non me vai a poñer porque os veciños o saben. Os que me votaron e os que non me votaron. Saben que din a batalla sempre. Con ministros socialistas, con ministros populares e agora con ministros socialistas outra vez. Vou a ser sempre a mesma. E o BNG lle agradezco tremendamente este xesto de seriedade. De seriedade e de defensa do seu municipio. Eu tamén falei con Vigo e claro que Vigo nos vai a defender. E eu tamén falei con Santiago e claro que Santiago nos vai a defender. E tamén falei con Madrid e tamén nos van a defender. Pero non falo do Partido Socialista, falo do Partido Popular. E aquí está unha alcaldesa que non vai a permitir que ningún cargo político do meu partido me diga o que teño que decir. E me diga o que teño que votar. E me diga que teño que engañar aos meus veciños. Vostedes do Partido Socialista están engañando os seus veciños. Están engañando con ese relato que traen, que debería de caerlle a cara de vergonza. Isto para vostedes é un antes e un despois. O saben, verdad? Pero o máis triste é que é a primeira vez que nos temos que encontrar no inicio deste camiño e non hai unha moción unánime. Vamos a votala solamente unha parte da corporación. Querido Gustavo, desde o ano 20 están traballando con Vigo. Si un revisa as fichas deste proxecto que nos entregaron, é tremendo ver como desde o ano 20, 21, 22 e 23 estuveron traballando con Vigo. É dicir, Vigo fixo posible que o Ministerio de Fomento fixese un proxecto adaptado ao seu Plan Xeral, arrasando o Concello de Mos. E Gustavo acaba de decir unha gran verdad, é indignante que non chamaran a este Concello nunca.
Nunca, mentras traballaron conmigo nos últimos 5 anos. Pero que algún veciño que escoitei por aí que me chamaba dictadora porque lle decía a Alejandro que terminara o seu turno de palabra, é que algún veciño cree que non estou dicindo a razón. Votantes do Bloque, votantes de Gañamos, votantes do PP, votantes do Partido Socialista, todos sodes veciños de Mos. E esta é a gran verdad. Estamos ante o maior atropello, porque isto que acaba de chegar non solamente é un estudio de impacto ambiental, é que aquí hai un proxecto constructivo tamén que se vai aprobar. Isto significa que se pode facer unha obra o ano que ven. E nos vamos a ver atropellados de novo. Imagínense con un viaducto que empezan a Mieiro Longo e terminan a Ansar e que atravesa toda a zona urbana de Sanguiñeda e os barrios de Petelos. Eso é o que trae aquí o Ministerio de Fomento. Pero como non vamos a pedir que se paralice isto? Isto é unha cuestión de Estado local. Da igual o partido de cada un, da igual as ideas de cada un, da igual se a un lle cae o mellor ou peor, da igual. Isto é un verdadeiro atropello, porque é peor do que tiñamos no ano 7, pero moito peor. E o que estamos facendo aquí é pedirlle á corporación por parte do Bloque, do Partido Popular, que, por favor, que voten a favor desta moción, que é defender o territorio. É defender o territorio, é que se paralice este proxecto. Primeiro de todo, hai unha peaxe que levantar. Por que facemos un proxecto cando hai unha autopista que non ten tráfico? Por que non se intenta primeiro, antes de desbastar un territorio completo, gastar 400 millóns de euros? Por que non se levantan as barreiras do Porriño e non se fai por aí unha entrada a Vigo? Tempo habrá de facer un túnel, pero o túnel está pintado no Plan Xeral de Mos. O túnel menos lesivo para Mos, un túnel que arrancaba un vial nos Molinos e que mantiña viva esa zona urbana de Sanguiñeda, os solos urbanizables de Sanguiñeda, as 100 vivendas que non van a estar afectadas como están en este proxecto, as naves industriais que afecta. E vostede, señor do Partido Socialista, ven a decir aquí que o que lle falta a isto é o enlace co Cebral e que temos que pelexar por isto, por o enlace co Cebral, é que nin eso. É que non ten ningún enlace de Veigadaña. Eu me quedo moi disgustada, desde logo, de escoitar o que escoitamos hoxe aquí, porque a mí políticamente me pode encantar o seu discurso, sabe? A mí me pode encantar, políticamente podo decir, jolín, estos señores se van de aquí a la... De 4 pasan a 1, pero que a súa voceira... Moitas veces, cando facía uns vídeos moi simpáticos, non? Eu lle decía, mire, a min os seus vídeos me fan moitísimo ben, pero eu lle pido que non os faga, porque é tremendo. E eu a vostede lle digo agora, a min o seu discurso, o que dixo agora, a min me vai fenomenal eso, porque a xente dirá, Dios mío, pero como o Partido Socialista dice todo eso? Pero eu lle digo que non pode ser, que temos que votar os tres xuntos e facer un frente común, que o frente é o Concello de Mos, que non queremos ser atropelados de novo, que non hai por onde coller isto, que hai que respetar o territorio mosense, que hai que respetalo. Por eso eu lle pedín á plataforma Defendemos que se reactivasen e que se faga unha comisión de seguimento donde estén os grupos que queiran estar, que en este caso, pois a vostedes os vamos a convidar, pero si veñen a esta comisión de seguimento, voten a favor desta moción. E se non, a partir deste momento, con vostedes non vamos a contar. E estará o Bloque, estará o Partido Popular, pero o máis importante é que estén os veciños. E que, para que isto sea de verdade un éxito de participación e de defensa, non o pode liderar a alcaldesa, nin Gustavo. O teñen que liderar os veciños e nós ao seu lado. E nós pelexando no Parlamento, no Congreso dos Deputados, no Senado, e vamos a ir a donde sea necesario. Pero teñen que ir diante os veciños e nós ao seu lado, para que non se vexa ningún tinte político de ningunha parte. E alá o que non queira estar. Estas son unhas navidades moi amargas. E recordo o momento en que me chamou Pepe e me dixo nos acaban de dar o Nadal. Pois nos deron o Nadal. Porque é unha traición que isto se leve traballando conmigo nos últimos 5 anos e agora o que está pintado no Plan Xeral de Mos non valga para nada, nos fan un proxecto novo, nos destrozan todo o que tiñamos previsto desenrolar
non escoitan a petición da peaxe e o que é máis triste é que non sexamos capaces de que vostedes voten a favor. Gustavo, eu recollo o seu apoio, vostede ten o meu e o do meu partido, e falando de partidos, aquí públicamente lle digo que ten o apoio do Partido Popular donde sea necesario. E espero eu ter o apoio do Bloque donde meu partido necesite. Porque somos mos. E os nosos partidos teñen que respetarnos e teñen que facer posible que esta defensa que hoxe formalizamos aquí se vexa en outras cámaras territoriais, na comunidade autónoma e en Madrid. E os veciños, yo quero lanzar un mensaxe de que aquí vamos a estar en todo momento, cos técnicos. É moi importante que todo o mundo vaya a reunións do 8, do 9, do 10 a informarse. É moi importante que a xente veña ao Concello de Urbanismo a informarse. E é moi importante que os que estamos con representacións políticas fagamos as xestións todas que poidamos cos nosos grupos e que nos unamos. E aquí non haya máis que unha bandeira, que é a bandeira que ten esa rosa maravillosa e que non podemos permitir que nos volvan a atropellar nin de broma. Nin de broma. Vamos a votar unha moción que seguramente que será a primeira de moitas máis que vendrán, e este é un camiño que hoxe iniciamos que estou segura de que tendrá moitos encontros cos veciños e en diferentes lugares para a defensa de Mos. Estou profundamente agradecida de que outro día viu Sanguiñeda, viu Petelos, hoxe hai xente aquí no pleno, aquela plataforma, e o BNG, pois tamén, lle quero dar as gracias porque ao final eles fixeron unha proposta, nos la mandaron, tratamos de consensuala e as diferencias políticas todo o mundo sabe que son infinitas, pero se repite outra vez a historia. Estivemos xuntos hai casi 20 anos en isto, e volvemos a estar xuntos en isto. Así que, polo menos unha parte da corporación estará ao lado dos veciños. E o resto, pois, alá, eles onde queiran estar. Procedemos á votación. Votos a favor desta moción? Partido Popular e Bloque. Abstencións? Votos en contra? Partido Socialista. Queda aprobada por maioría. Arrogos e preguntas. Lle dou a palabra ao Partido Socialista. Moi ben, gracias. Quería comezar preguntando porque a veciñanza da contorna de Meiro Longo seguen preguntando por que non se arranxa o vertido que está na arqueta na rotonda Mercadona. Que se vai facer ao respecto desa arqueta? Sí, hai unha arqueta xusto enfrente de Mercadona. Bueno, pois ali, ao lado do couso das rodas, non? Sí, Lago Móvil, sí. Ali hai unha esquina que ten ademais 3 contenedores, me parece que son, e aí hai un encharque de agua que non damos solucionado e creo que se actuou en algún momento, pero eso non se deu resuelto de todo, hai que tomar nota deso, Camilo. Máis preguntas? Vale, quería falar do camiño do Madán en Tameira, que creo que quedan poucas domicilios por ter saneamento e preguntar, están preocupados os veciños polo saneamento e cal é o motivo. Farémolo en canto poidamos. Sabe do que lle falo, verdad? Sí, sí, tomamos nota deso. Máis preguntas? Vale, gracias. Por último, preguntar cando se van a canalizar as augas pluviais no camiño das escolas en Dornelas, xa que creo que se anega bastante ese camiño e cando chove moito pois non se pode pasar por a carretera e se anegan as fincas colindantes. Pois, gracias, sería importante que se solucionase antes, entón tan pouco. Gracias. Gustavo? Ben, primeiro de todo, por sexta vez pregunto polas preguntas do recoñecemento extrajudicial de abril, que se me dixo que se me van a contestar a semana pasada e siguen sin contestarse, aparte da documentación que teño pendiente. Vale, con respecto a este pleno,
A pregunta que vou facer é un pouco longa, pidolle comprensión á presidencia porque é un pouco complexa. Estánse construindo, facendo unha serie de proxectos hidroeléctricos por todo o país, tanto eólicos como de aproveitamento de auga mariña, e un deles vai ser en Punta Centinela, no Concello de Olla. Entón, vai ser unha central hidroeléctrica que aproveita a auga mariña con unha serie de embalses e vai ter unha conexión de alta tensión ao Porriño. Unha salida de alta tensión ao Porriño. Entón vai pasar polo límite municipal de Mos. Entón o Ministerio de Transición Ecolóxica abriu un período de consultas que rematou o 26 de decembro. Entón a pregunta é se o Goberno Municipal presentou con respecto a este proxecto algún tipo de alegación e se fora así, en que sentido foron? Llegó hace unos meses, bastantes meses, un proyecto eólico. Se hizo una alegación, pero no sé si es uno que se conecta en Atios. Sí, na central de Atios. Sí, entiendo que será el mismo. É que non é un parque eólico, é unha central destas. Sí, aquí si es el mismo, se hizo una alegación. Presentadas. Se hizo una alegación. Vale. No consta ningún proyecto de ese tipo más presentado. No, ha de ser o mesmo. Bueno, se fixo a alegación, pido que se me faga chegar, porque entendo que non a sabedes de memoria, que se me faga chegar a mesma. Seguinte pregunta, como está o tema de San Antuiño, que xa falamos varias veces, como está ese tema? Mira, eu creo que igual tiñamos que ter unha reunión con eles incluso, porque ademais van a ter unha asamblea e eu creo que antes de que fagan esa asamblea deberíamos de xuntarnos con eles e así, bueno, que sepades que eles están o día de todo, pero creo que saben que vos tamén ustedes. Entonces, a asamblea van a facer a finales de xaneiro e creo que, pois, despois de Reyes buscamos un hueco e nos vemos con San Antoiño unha tarde, anota eso, Camilo, e facemos unha convocatoria para poñer un pouco encima da mesa a situación. Ben, gracias. A última pregunta, bueno, ao longo do Concello, non todo o término municipal, temos multitude de colectores rotos e sin lavar. Hai algún que se lavou cando aínda reinaba Xoán Carlos I. Bueno. Entón, A rebaixar hai tempo. Entón, que se faga cumprir o contrato, que a empresa se comprometeu a renovar todos os colectores e comprometeuse a lavalos mínimo 3 veces ao ano. Que se faga. Non serei eu a que defenda a empresa, o sea, que todo o que apuntedes necesario será, seguro, porque sempre se falla en eso, no lavado, en deixar as zonas limpas. É certo que melloramos moitísimo da empresa que tiñamos agora, pero hai que abundar en eso. Pois, se non hai máis preguntas, vamos a levantar a sesión, pero antes, pois, quería desexarvos a todas e a todos un ano 25 pois cheo de saúde primeiro, que a saúde é o máis importante nas nosas vidas diarias para poder ter unha vida plena de éxitos profesionais, unha calidade de vida estupenda, que teñades agora estes días coas vosas familias pois o mellor posible e os veciños en xeral que teñamos todos moita sorte, que nos vaya moi ben e que, bueno, pois que o debate político que se produce en este lugar que remata o pleno e somos veciños que nos entendemos moi ben. É unha mala forma de rematar o ano, a verdad que non esperábamos isto, creo que todos nos quedamos sorprendidos con esta noticia, pero bueno, pois as cousas hai que collelas como veñen e vamos a dar a lucha. Que teñades un feliz 2025, os mellores deseos para vos, para as familias e que teñamos o ano que ven moitos encontros para poder mellorarmos. Moitas gracias.